Hola, hoy estamos con Pastora, que es una paciente que vino a la clínica y nada, estamos con ella para que nos cuente su experiencia y lo primero de todo saber cómo llegó a nosotros, cómo nos conoció. Pois bueno, empecé a encontrarme mal, con dolores por todo o corpo, entonces, falando con unha compañeira, dixéronme: "Bueno, mira, ali na clínica Diego de Laracha, pois, fan uns masajes, bueno, pois vamos a probar". Empecé probando aquí na clínica con as chavalas encantadoras, un día doíame a espalda, outro día unha perna, outro día, bueno, de todo. A raíz de aí, pois, funas conocendo, fun falando con elas, bueno, a raíz de aí tamén empecé a notar uns pinchazos no medio do peito, que me levou a mareos, que me levou a pérdidas de conocimiento, a ter que ir en ambulancia, bueno, a cousas así. Con ese problema, pois, estuven como 3, 4 meses, e entonces elas un día, pois, dixéronme: "Mira, por que non ves, probamos aquí unha máquina, ímolo falar entre os compañeiros e probamos unha máquina". Eu como estaba tan mal, xa non sabía que facer, Seguridade Social pois non me daba atendido, pois vale, pois vin probar unha máquina que, bueno, os primeiros días eu non notaba nada, dicía, bueno, pois é como se non estuvera facendo nada, pero non era verdad, porque de aí empecé a dormir todo de un tirón, empecé a descansar, deixei de, como si, que non estaba tan nerviosa, deixei de sentir esa presión que teño no peito, e bueno, a día de hoxe, pois, estou ben, síntome ben, podo facer calquer cousa, bueno, é algo que unha máquina que levas posta nas muñecas, nos pés, estás unha hora, aí deitada, consigo dormir esa hora con eles aquí roncando, consigo dormir esa hora, que antes, bueno, pois os primeiros días, claro, chegaba e decía eu: "Cando acabará esta hora? Isto non dá acabado". Agora digo todo o contrario, se pudera botar outra hora máis, botaría, non doi nada, e o que vas sentindo, no meu caso, eu fun sentindo pouco a pouco, sesión a sesión, fun sentindo que me encontraba mellor, que podía dormir, que non tiña esa presión, porque era unha presión moi forte no medio do peito, donde me mareaba. Pouco a pouco, ás 3 semanas empezaron a desaparecer os síntomas todos, e bueno, pois encontrome perfectamente ben. Muy bien, Pastora, pues muchísimas gracias y a seguir así de bien. Gracias.